Colaboran Concello de Boiro. ¡Viva San Ramón! ¡Viva San Ramón! ¡Viva San Ramón! ¡Viva San Ramón! Un saludo para de festa en festa. Que la ire, no canto desta morena, outra de vire. ¡Viva San Ramón de Bealo! Ola, festeiros e festeiras, benvidos a unha nova edición do De Festa en Festa. Hoxe estamos en Boiro, na Romaría do San Ramón de Bealo, unha das celebracións máis tradicionais e máis antigas das que se celebran en Galicia. Pois estamos co presidente da Comisión de Festas aquí do San Ramón de Bealo. Un ano máis, pois esta festa non podía faltar, non? Home, é unha festa grande, como ia faltar, había que, claro, o que pasa que houve o COVID e tivemos problemas polo COVID. Seguiremos tendo, se podemos. O que se ve moitísima xente xa dende primeiras horas da mañá, non? Sí, xente, hai moita acampada, hai moita xente. Hasta agora é cedo, pero aí a unha da tarde isto está a tope. Bueno, creo que a programación que está chea de actividades. Sí, actividades hai bastantes, durante todo o día. Bueno, é a festa que non pare, non? No, a festa non pode parar, que depois de tanto tempo sin ela, temos que volver a retomar a festa. Bueno, é máis que o santo me dixeron que era moi milagreiro, hai que vir, non? Sí, é moi milagreiro, entón pero hai que pedir a él, senón non pode mandar recado. Isto hai que vir á festa para ver como é, mas para pedirlle ao santo. Moi ben, pois moitas grazas e a disfrutar da festa. Hai que disfrutar. Gracias. Disfrutando un pouco da festa. Home, que menos, non? Contame, que estás facendo agora? Agora estou tomando un trozo de empanada de mexillón con viño tinto. Bueno, que tedes reservado aquí unha mesa para comer. Sí, para comer. Vimos todos os anos vimos aquí. E quen vos xuntades aquí? Aquí, pois, a familia inteira. Aquí, polo menos, cerca de 30 personas. Xa había moitas ganas de volver ao San Ramón, non? Xa había bastante ganas porque levamos xa 2 anos e pico sin volver, entonces ganas hai, de todas formas. Moi ben, cando sea festa, eso sempre é bo, non? Sempre é bo. Bueno, xa había moitas ganas desta festa, non? Había moita gana, sí. Despois de tantos tempo, pois sí que había moita gana de festa. É verdad, acudeu moitísima xente, acude, Vos sodes de por aquí, de preto? Sí, somos de San Roquiño. Bueno, entonces vos casi vides todos os anos, non? Sí, normalmente sí. Houve, sí, sempre. Por que din que este santo é tan milagreiro? A ver, a xente acude a él, justo lle vir, entonces pide as súas peticións, está ben. Bueno, o que dicíamos antes, non? Moita gana de festa, despois de 2 anos de pandemia, había que volver a... Había que volver, non podemos faltar á festa, desde logo, comer o pulpo, a eso, a tradición de todos os anos. Escoitar a misa tamén. Escoitar a misiña, sí, a verdad que sí. Moi ben, pois moitas gracias. Gracias a vos.
ganas de festa, sí. E vostede é de por aquí de cerca? Son de Noia. Bueno, entonces non é a primeira vez que ven ao San Ramón, polo... Vin sempre, todos os anos. Bueno, xa había bastantes ganas tamén de que o ven. Bueno, sí, sí. Estamos tíos estar na casa metidos. E conteme, por que ven ao San Ramón, a ver? Bueno, porque nos gusta a romería. Hai a misiña, estos na romería. Bueno, aproveitamos tamén para pasar o día cos amigos, disfrutar o mellor tamén dunha comida. Sí. Un neto. Ela ven pedir un neto. Un neto. Din que é moi milagreiro este santo. Pero eu agora xa non podo ter nada, porque xa son moi bella. Porque me gusta esta festa. Sí. Comer o pulpo. Bueno, o pulpo non pode faltar. É por eso, porque moitos van ao Santiago do Monte, por aí nos vimos ao San Ramón. Bueno, don Paco, contenos un pouco porque de onde ven tanta tradición por este santo. Pois aquí desde o ano 1752 que parte esta tradición de San Ramón, un cura que hubo aquí en Bealo que se chamaba don José Bravo de Castro. Foi o que fixo esta capilla, mandou facer esta capilla en honor de San Ramón. E desde esa, pois todos os anos, non sendo a pandemia, tivemos que parar, o resto todos os anos se celebra esta festa na honra de San Ramón, que é, como sabes, o patrón da maternidade, o patrón das embarazadas, da vida, vamos. Ademais que ten moitísima devoción. Sí, moita devoción. Despois do paro da pandemia, pois parece que estamos empezando de novo a recobrar e xa nas misas de hoxe xa houve bastante xente e creo que está afluindo moita xente aquí. Nada, pois moita devoción por este santo. Sí, home, como sempre, San Ramón, polas que están embarazadas, para que teñan unha boa hora a hora do nacimento da criatura. Escoitaron a misiña e despois un pouco de festa, de pulpo. E de pulpo, e logo a pasar o día, como toda a vida. Mira, é unha tradición. Sí, unha tradición, sempre. Bueno, eu viño cando podo, que estuvamos moitos anos fora e agora sempre que, desde que estamos aquí, pois todos os anos escoitaron a misa, comer o pulpo, ou ir comer por aí e pasar o día. É unha cita que está marcada aí. Sí, eu 30, ademais que fai anos que me casei e entonces vimos todos os anos. Por que din que este santo é tan milagreiro? Eu que sei, non sei, a devoción de todos os santos son devotos. Porque vengo siempre, cuando vengo a España, yo estoy en la Argentina y cuando vengo a España, vengo acá. Es una tradición. Sí, sí. ¿Por qué venera tanto a este santo? Porque me gusta, porque yo soy muy católica. Pois imagino que vir a pedir por un bo parto. Sí, efectivamente, por un bo parto, xa que é unha nena, non vimos ao varón, pero polo menos ter unha boa hora. É o primeiro neno que ten? Sí, é o primeiro. Bueno, non sei se repites o San Ramón. Sí, suelo vir todos os anos, mentres se pode, pois intentamos vir sempre. É unha tradición. Efectivamente, aquí polo menos. Escasa sorte, moitas gracias. Gracias.
Por que ven todos os anos esta festa? Porque es esta que hay una costumbre y se viene siempre. Tradición que non se pode perder. Claro, para todos. Yo no he estado aquí mucho tiempo, pero ahora que estoy vengo. Que lle pide? Que lle vai a pedir? Pues que nos dé suerte y salud y nada más. Prácticamente sí, Hai que vir, porque é moi milagreiro. efectivamente. Que lle pide este ano? Bueno, eso no se di, ¿eh? No, lo que se pide no se puede decir. Aquí nadie nos ve. No, pero no. Eso queda para mí. Seguir a disfrutar da festa. Efectivamente, canto pode vir aí sempre. Aquí no San Ramón de Beal. Sí, sí. Bueno, non sei se vindes todos os anos ou é a primeira vez. Vimos todos os anos, sí. Porque din que é un santo super milagreiro. Sí, é dos nenos, é o que bendice os nenos, sí. Contame un pouco como é a tradición. Bueno, aquí vanse a rezar polos que nazan ben os nenos e despois vímolos a presentar o ano seguinte de que naceron e despois hai a romería, comer, pasalo ben e, bueno, disfrutar do día. Un día de xoldra tamén, non? Sí, claro, claro. É un día de, bueno, de todo, un pouco. Vir á misa e despois a festa. Eu viño aquí a pedir a San Ramón, para que me diera un rapaciño. Bueno, se pode ser un par delas que non sea un. Din que é moi... É por eso mismo. Entonces, que se dá a miña estatura, mira. Entonces, bueno, pois a dar unha voltiña, a ver se comemos o pulpo, é claro. Disfrutar un pouco da romaría. Un pouco da vida, así mismo. Había gana. Había gana, sí, moita. Bueno, contele, vostede tamén é Sí, tamén, San Ramón. Sí, eu son Ramón. Entonces hoxe está de santo. Hoxe estou de santo, estades invitados. Entón, eu que pago o pulpo. Velo. A onde imos a comer o pulpo hoxe? Calquera, sí. Calquera sitio non ten que ser a pulpería. Pois se paga o cura. A pulpería. Non vamos a ir a onde venden as roscas, non? Habrá que ir á pulpería. Ramón. Alá. É que fomos á festa ayer. Fala polos codos, pero hoxe, como está este bicho aquí, pois ten medo. Eu veño de Estados Unidos. Non é a primeira vez polo que sei. Pois é a primeira vez e teño 65 anos. E que lle está parecendo? É o día do meu santo. Tamén, Ramón. A ver se me perdona. Menuda coincidencia. Coincidencia grande. Que tal lle está a parecer esta festa? Maravilloso, está a la mar de ben. Quen veu? Un amigo, sei que son amigos meus, están ali. Que vai a pasar todo o día por aquí? Bueno, vamos hasta que aguantemos. Hasta que aguantemos. Comer o pulpo, me imagino. Eso xa non pode faltar. Eso non pode faltar. Bueno, pois saludos para todo Nuar, Bloomfield e para a miña familia. Para o fillo, para a filla, para a miña muller e para o meu sono. E que viva San Ramón moitos anos, eu tamén.
Viva San Ramón! Viva San Ramón! Viva San Ramón! A ver, como se presenta a festa? Hoxe o día préstase, penso que nin chove, nin fai moito sol, penso que ben. Menú que temos, además? Hoxe temos pulpo, churrasco e chorizo criollo. Outros días temos tamburiña, navalla, dependendo como sea a feira. De momento ben, imos probar o pulpo se está bo. Bueno, é a primeira vez que vindes ao San Ramón ou sos... No. Peleamos para facer días para poder estar aquí desde Zaragoza. Gusto estar aquí nesta festa. Sí, eu son daqui, eu son daqui. Pero con amigos, con amigos de Zaragoza. Bueno, o pulpo non pode faltar. Intentamos que non. Vamos a ver como está. Ten boa pinta, o primeiro pica un pouco, pero está moi bo. Vamos a disfrutar da festa e pasalo. Chicos, igualmente. Ainda non, estou esperando que vai a muller na misa, a ver se ven. E despois, pero non pode faltar. Home, algo hai que facer ao vir. E o San Ramón, ademais, foi a escoitar a misa? Non, escoita a muller que eu... Ela xa escoita por usted tamén? Sí. Así vale para os dous? Penso que sí. A ver, a boa coa neta. Sí. Bueno, disfrutando o San Ramón. Sí. Bueno, home, claro, pois somos daqui tamén, entonces vimos logo, non? Bueno, esta festa non se podía faltar, non? Non, faltou 2 anos por culpa deso que houve, non sabes, pero agora este ano fíxose, mira que festa. E canto se perdía aquí, de cartos, é para a xente que tiña que vir, é para todo, é para todo. A ver, que temos aquí a un Ramón, e hoxe está de santo. Sí, estoy de santo y había que venir a ver al santo, tío. Había un abrazo a decirle, tocayo, Monchi, ven conmigo aquí. Menuda coincidencia, hoy estaba hecho a propósito. Sí, hombre, claro, venimos a propósito. Es más, venimos todos los años. ¿De dónde vienes? Venimos de Madrid. Bueno, pero venimos de Las Furnas en Xuño, en Portodosón, chaval. Este es paradisíaco, un sitio guapo. Galicia en general. Hombre, claro, por supuesto. Galicia en general, sí, Galicia en general. ¿Y el pulpo? Ahora te diré, mírale, aquí llega. Ahora te voy a decir. Están esperando, a ver. Es rico porque todos los años está riquísimo, así que espero que guay. Sí. Que aprovechen. Ok, thank you. A ver, ¿cómo está ese pulpo? Riquísimo. Está moi bo. Sí. Bueno, o pulpo no San Ramón non pode... É que non pode faltar, se falta o pulpo, entón non falta o mellor da festa. Non é dese pequeniño, está no seu punto. Sí. Bueno, con quen estades? Familia. Sí. Que sodes asiduos, vindes todos os anos? Todos os anos, además vivimos cerca. Entonces a disfrutar. Gracias. O que pasa é que somos un grupo de jubilados de Noia e de outros lados tamén, e temos, sabes, de símbolo temos o pulpo. San Ramón había que... Sempre, non, é que vamos a todas as romerías, facemos 20-25 kilómetros e logo sentámonos a comer o pulpo. É unha delicia. Bueno, así dá... Claro que dá gusto, claro. Bueno, ir a rezar. Un aplauso. Un saludo para de festa en festa. ¡Viva San Ramón de Bealo! Cojonudamente. Dá gusto, non? Dá, polo menos, gastar os cartos que temos aforrados de dous anos sin facer nada. E vos sodes asiduos o San Ramón? Somos. Vimos todos os anos. Estades ofrecidos? Sí, está.
Si, eu estou ofrecime pola miña nora que está preñada e vai dar a luz en novembro. Iso dá gusto, non? A vir a unha romería desta forma. Sí, é moi a gusto e moi ben estar fora e vin eu por ela e encantada de vir a esta festa. Todo saia ben. Moi ben. Gracias. con fe a ver a misa, a procesión. Diz que é un santo moi milagre. Din que sí. Para min foi. Así é que teño que vir. A seguir a tradición. Canto poda. Para min tamén. Canto poda, así é que non hai máis. Despois disfrutar un... Tamén, desde hai uns anos, tamén veño todos os anos. Despois a disfrutar da festa, non? E depois vamos para un sitio deses. Eu xa venho aquí hai 50 e tantos anos, que cando foi, ainda non nascera a miña filla maior. Facemos agora un pequeno alto no camiño para a publicidade, pero non se nos vayan, que aínda queda moito de festa en festa, aquí na Romaría do San Ramón de Bealo. Colaboran Concello de Boiro. Pois estamos co alcalde de Boiro, José Ramón Romero, que como non podía ser doutro xeito, non se pode perder a Romaría do San Ramón de Bealo. Pois, moi ben, bo día, e efectivamente esta romería non se pode perder porque ten máis de 250 anos e, bueno, e como vedes, pois hoxe é un gran día, a temperatura acompaña, non fai frío, non hai ese solleiro de outros anos, hai un bo ambiente e, bueno, a verdade é que encantados. Dende aquí aproveitar para darlle as gracias á Comisión de Festas que ano tras ano están aí en primeira fila cooperando co Concello de Boiro e nós en todo momento nos puxamos a súa disposición e, bueno, e o resultado é evidente, non? Vese unha afluencia de xente como dos anos anteriores á pandemia. Sí, efectivamente, volvemos a recuperar esa romería de antes da pandemia. Por desgracia no 21 non hubo polas restriccións, 22 foi moi pequeniña, perdón, na 21 foi moi pequeniña e, bueno, e agora no 22 pois volvemos outra vez aos períodos do 19, non? Bueno,
dá gusto decirle así e ver a xente disfrutando, non, desta festa, que non foi ahora só de mañán, que creo que o día anterior tamén houve algo. Sí, a verdade é que onte pola noite tamén me acerquei aquí, a verdade é que estaba repleta de xente, sobre todo de xuventude, e, bueno, hoxe é o día da romería e hai xente de todas as idades, porque, bueno, é unha romería familiar e a verdade que, bueno, dentro do Concello non podemos pedir máis, non? Pois moitas gracias por atendernos. Vale, moitas gracias. Empanadas e todo é unha maravilla. Aquí estamos todos no Monte de San Bealo, non na Carballeira. Conteme, pero con quen está? Con quen estou? Mira, estou con cuñados, estou con os fillos, estou cos netos, estou cos maridos. Eu polo que vexo aquí, empanada, creo que pulpo por aí tamén, tortilla. Tortillas, filetes empanados, aquí é de todo. Non sei se Mexillóns empanados. Esa é unha festa. Total, é que daqui á noite non hai moito que comer. Sí. E despois ao baile. O baile, iso que non falte, a música que non falte. O licor de café, o viño, o todo. Creo que me estades convencendo. Vou meter que queda. Tampouco non lle des tantos detalles, que a ver. ¡Viva San Ramón! Para volver pro ano. Con quen estades aquí? Pues mira, gente de Pontevedra, Ribeira, de Boiro. Porque este Un grupo de amigos así moi amplio. Este San Ramón é internacional. Y también estamos de aniversario en San Ramón. Bueno, pues entón doble celebración. Doble celebración, sí señor, a tope. Che sola. A ver, se toqueo, non? A ver, que ben o está. Ai, moi ben, moi ben. Moi ben. Así dá gusto. Con quen estás? Acompañada, ca miña consogra, cunha prima, co consogro, co meu marido, cos fillos e netos, todos da familia. Ai, mira, de menú temos empanada de bacalao con pasas, empanada de mexillón, pizza, empanada de bonito. Non sei se apuntarme. Polo temos que traer rancho frío que non nos deixan encender o lume. Demais, sempre facíamos aquí churrasco, ou xouvas, ou xurelos, pero este ano. Menuda festa. E despois para baixar ben a digestión. Mira, a min a baixar non quero, porque eu para me poñer así como estou, pasei moitísimo traballo. Agora que eu teño feito, non. A San Ramón non lle podo pedir que me jorde, porque agora son bella. Pero despois, comer e beber e pasalo ben. Viva San Ramón! Pois hoxe cumple o meu fillo 38 anos e a min ofrecerame miña nai para vir e tuve un neno ás 7 da tarde. 38 anos. Que coincidencia. Sí. Dende aquela ofrecida. Desde aquela ofrecida e cando podo, pois xa viño todos os días á primeira hora da mañán e hasta a noite no marcos. Conteme, con quen está hoxe aquí? Pois co meu marido, mas co meu neto. Tiñamos unhas aceitunas, despois xa acabamos. Tiña de santo. Esta hora non sei se rosquillas, temos pan de uvas, e temos viño farrantes, vamos a abrir agora, e cervezas. Pois mira, temos croquetas caseras, da casa non sei quen, pero croquetas caseras, pulpo, eso sí, casero tamén, collido na posa ali debaixo da casa. Todo ibérico, E temos, despois, que temos máis? Un postre, unhas pechuguiñas de polo e saladinha. Non sei se apuntar. Home, tens que apuntarte, claro que sí. Con quen vides? A ver, quen estades? Ca familia, basicamente ca familia. Par de amigos, tipo sempre chega alguén achegado por aí, sempre... Sodes dos que vides todos os anos aquí que estades ofrecidos? Todos os anos. Non temos a Compostelana porque non hai a San Ramorana, senón tiñamos a sellada todos os anos. Eu veño de Lanzarote para pasar San Ramón aquí. De bacalao con pasas, a miña preferida. Tarta de queso hecha purpurita, de toda a vida. Hai que poñer publicidade aí. Claro. Mira, tortillas, pimentos de Padrón. Non sei se apuntarme. Que la ire, no canto desta morena, outra de vire. Aí queda eso. Que tal lo estades pasando? A ver. Moi ben. ¡Viva San Ramón! ¡Vealo! ¡Viva San Ramón!
Bueno, a verdade que estou pasando bastante ben, moito ambiente, de verdade. Xa tiñamos ganas das festiñas, pasar o rato cos amigos. Sobre todo a festa. Home, claro, vamos a mentir. A mí dame o resto dame jugar. A ver, Maicon, contame, que se ofrece aquí, que estos tachones? Pois mira, esse é o quarto ano que fazemos o Chiringuito e oferecemos cerveja, mojitos e passar o guai. San Ramón, a festa de San Ramón mola muitísimo. Por lo que se ve un ambiente aquí extraordinario. Sí, sí, a xente moi educada, moi amable, moi guai, estamos moi contentos. Esa volta outra vez á normalidade, eso dá un pouco de gusto. Sí, a ver, a xente agora tem ganas de sair, quer marcha, não? Então aqui agora, quando hay uma festa é como prende uma chama, não? E arde. E ata aquí este programa especial de Festa en Festa na Romaría do San Ramón de Bealo. Xa saben, se queren que gravemos a súa festa non teñen máis que chamar o teléfono que aparece aquí en baixo, o 986 710741. Vémonos no seguinte de Festa en Festa. Colaboran Concello de Boiro.